E hoxe temos que falar de canto coral. Este sábado volve a Coral Fonte do Souto, que cumple, por certo, 32 anos e celebra a edición número 30 do seu certame de canto coral de primavera, e o fará, como sempre, pois na súa casa, no templo, ademais con todas as palabras, o templo, porque é un templo, pero é o templo do canto coral en Culleredo, a igrexa de Tarrío, a igrexa de Santo Estevo, que se encherá, esperemos, estamos seguros, o sábado ás 7:30 da tarde. Hoxe temos a dúas visións, a dun veterán como é Francisco Díaz e a, sí que non son eu, é outro Francisco Díaz, e a un novato, por decirlo así, non sei se a el lle gustará, a Ángel Pérez, que acaba de chegar xunto coa súa muller a coral, e os dous son integrantes. A visión do que xa leva moitos anos e a visión de esa nova perspectiva da Coral Fonte do Souto. Que tal os dous? Moi bos días. Buenos días. Buenos días. Me decía a presidenta, vouche mandar un matrimonio. Matrimonio non sei se sodes parella de feito, pero matrimonio non. Matrimonio non, aínda non chegamos, estamos mirando a ver si chegamos a eso. Ángel, que tal? Moi bo día. Moi buenas, moi buenas. Vostede é o novato, Paco xa leva moitos máis anos. Paco, cantos anos levas na coral? Ui, polo menos 20. 20? Polo menos. Polo menos, non? E Ángel se incorporou este ano coa súa dona, non? Yo me incorporé en octubre del año pasado con mi esposa, sí. E por que se incorpora un a estas cousas? Bueno, porque parece que nos tira algo. Yo que no cantaba ni en la ducha, pues ahora resulta que estoy en un coro. Ahora canta en todos os sitios, non? Cuando me mandan. O sea, un pouquiño arrastrado pola muller, que ao mellor era a que máis levaba Sí, fue a voz la que cantante. inició las andaduras en los coros, sí. E ahora quen canta máis na casa? Ella, siempre canta más ella. Canta máis alto ou canta igual? Canta más alto, más fuerte y más rotundo. Nesa experiencia cortiña na coral, contentos? Muy contentos, muy contentos. Es como una gran familia. Somos 30 y muchos y desde luego el ambiente no puede ser más cordial. E Paco, por que leva eses máis de 20 anos na coral? Vamos Tamén a por ver, eso? te explico. Eu empecé de coña, si te acordas, cando se facía a festa da familia na laboral, eu daquela andaba pinchando no ayuntamento, e tamén é certo que andaba un pouco mosca. Estaba alí a coral que había actuado, merendando, e me puxen a cantar con eles. Entonces empezou Dimas, ben sabes quen é. Sí. E por que non ves pa coral? E ve, por que non ves pa coral? E a muller que o tiña ao lado dice, daba co codo, dicía, por que non vas? Por que non vas? A muller que é Charo Canedo, a presidenta. A miña. Ah, a miña. A túa. Ui, se o di a muller hai que ir, eh? Que a muller sabe. E veña darme co codo, e por que non vas? E dixen, bueno, pois pues, habrá que ir. Tardei 15 días e partín pola porta. Con moito reparo, abrín a porta, enseñei a cabeza, e xa todo o mundo empezou a aplaudir. Home, con ese recibimento. Xa non hai remedio. Con ese recibimento. Xa non hai remedio. Desde entonces, pois aí estuve. Tuve unha temporada que parei, porque, non sei, se me entrou así a cousa na cabeza, e foron a cantar con Oleiros e cantaba con eles tamén. O sea, facía as dúas corales. Pero chegou un momento que se me facía moito. Entonces deixei Oleiros e volvín outra vez porque a cousa está en que o director noso tamén enseña en Oleiros. Eu estaba calado, que xa o sei, eu estaba calado. No, xa o sei que ti o sabes, pero bueno, como me estás preguntando por eso o conto, no? Claro, claro. Entonces, xa digo, chegou un momento que salir de Oleiros, principalmente de noite, co pouco que vexo, e vir desde Oleiros para aquí, claro. Chegou un momento que tiña medo. Claro. Non vía ben, e dixen, bueno, pois no, o sinto, pero non volvo. E me quedei en Culleredo. Bueno, e contento, imagino. Eu estou contento. Si non, non bueno, estarías aquí. Non sei, aquí o compañeiro, eu chego alí como a momia. Buenos días, buenas tardes, se se me falan, falo, se non me estou calao. Bueno, a mí me parece que falades, evidentemente, cando Luciano Lago, o director, manda calar e cantar, aí cala todo o mundo, non? Todo o mundo. Que supón Luciano? Porque a mí me parece Luciano que é unha persoa que tira de todos, non? Vamos a ver, Dinamiza Luciano é moito, non? un gran rapaz, un gran maestro, e entra moi fácil na broma. Pero cando a cousa se vai cambiando de pau, se pon serio e dice, bueno, que? Ou facemos ou non facemos. Porque se sobra aquí me marcho. Son difíciles os cantantes e as cantantes, Ángel. Sí, son difíciles. Sí. Vamos a ver. Non hai divos aí como na ópera, non? No. No pero ás veces no hay, o director teña que poñer orden, non? No hay divos, pero a todos nos gusta hablar y a veces, pues, inconscientemente sí, miras para el de al lado y le dices, oye, tú tienes la partitura tal, y el director en ese momento te mira y si te das cuenta... <laughs> Yo ya digo, Luciano Lago es maestro, pero maestro, no director, maestro, nos enseña. Él dirige, sí, pero él nos enseña. Y los que queremos aprender algo, podemos dar gracias de que tengamos una figura que nos enseñe. É un guía, non? Sí, señor. Es, vamos a ver, el 90% del coro es él y el 10% lo ponemos las voces. Bueno, home, algo máis contarán as voces. Bueno, si tuvera que cantar el solo non podería. Ya, pero... Non sería un gran coral. Sí, es cierto, ponemos nuestro esfuerzo, bueno, no cabe duda, pero es un esfuerzo que ponemos con agrado, por lo menos por la parte que nos toca, lo que dice que no es nadie. Él se sienta allí y, bueno, es una institución como Dimas en el coro, sabes? Home, Paco é de los veteranos, evidente, dos máis veteranos. Os máis veteranos y se nota. Paco, y se nota, sí. ti eres o máis veterano ou é Dimas ou quen é o máis veterano? Dimas. É o máis veterano. Dimas é fundador. Dimas e máis Charo, a muller, Sí. son fundadores da coral. Entonces Ángel es el Benjamín. Uno de los benjamines, sí. Sí. Bueno, sí. En esta fusión de experiencias, ¿no? De lonxevidade de experiencias, lóxicamente esta é tamén un pouquiño unha das claves e ese ambiente familiar para que funcione a coral. A presidenta se queixa todos os anos de que non hai, que se necesitan máis homes. Como anda a proporción homes-muller? Actualmente xa somos un par deles máis. Por dicir, bueno, estamos bastante compensados. É certo que mulleres nos doblan, pero penso que Luciano está adaptando as cancións que trae novas ca as mulleres que ten e cos homes que ten, para que non haxa un desequilibrio. Pero homes van aparecendo, pero hai algún que entra, vai un par de días e desaparece, porque o que máis mata, baixo o meu punto de vista, na coral ou nas corales, é aquelo que dices, vamos a cantar a Rianxeira, e a Rianxeira uns os cantan dunha maneira e outros de outra. Os empezar a ensayar, cada un vai polo seu lugar. Entonces aí Aí donde entra o director, non? Claro, sí, pero a xente non entra polo aro. Entonces van un día, dous días ou tres días xa non volven porque non é o que eles queren. Claro, é o que decía Ángel antes, é dicir, entrar nunha coral é cantar todos xuntos, unha coral é un conxunto harmónico de voces. Ah, sí, para eso están os directores e as directoras, neste caso Luciano Lago, que sabe, como digo eu, porque o coñezo hai moitos anos, sabe como manexar grupos e facer non só a nivel de conducta e de que estean todos atentos, como decía Ángel, senón a nivel artístico, que esas voces empasten ben e que todo vaya en conxunto. E se notou moito, non nos últimos anos ese impulso que lle deu Luciano Lago á Coral de Culleredo e a outras moitas. É un deses directores, como moitos que hai últimamente, que tiran moito da xente, que están facendo que moita xente tamén vaya aos concertos porque son divertidos. Claro. É dicir, un concerto dunhas corais que se asocia normalmente, non sei se Ángel antes de ir, ao mellor pensou que as corais eran outra cousa, non? Algo No. máis aburrido, non? Pero No. nin moito menos. No, vamos a ver. A mí me gusta mucho la música clásica, por ejemplo, ¿no? Y yo veo los corales que están en las grandes obras y es envidiable. Son profesionales, no cabe duda. Nunca llegaremos a esos niveles, o por lo menos yo. Pero lo que no esperaba yo es tanto, bueno, es un pequeño esfuerzo, porque los ensayos a veces son cansados, ¿sabes? Porque tienes que repetir y repetir y eso, quieras que no, termina cansando. Pero, insisto, los que queremos hacer las cosas medianamente bien, Pues damos todo por bien empleado, sobre todo cuando vamos a una obra como la que tenemos el sábado y nos salen bien las cosas, es una gran satisfacción, ¿sabes? Es algo que te llena el orgullo, ¿sabes? Cando chega o aplauso do público é tremendo eso, non? Sí. É tremendo. Sí. É que eu actualmente no, pero en un principio cando empecé choraba. Cando empezaban a aplaudir, me emocionaba, me daba un aquel, no? Sí. Ahora no, ahora xa son Xa está curtido. Tal, pero Iba a dicir unha expresión o do cu pelao, pero Claro. Sí. <laughs> como dice, hai nenos, Lo teníamos que tener, y por la edad, pero seguimos temblando como si fuese nuestra primera vez, ¿sabes? Pero eso sí, eso din a xente cando entrevisto a artistas de todo tipo, din que eso debe existir porque esa implicación que ten o artista, neste caso, pois cantantes integrantes dunha coral, no que fan. É dicir, que ese hormigueo de que vaia todo ben e esa implicación leva ese pequeno nerviosismo que non é medo, sino que pasará, a ver se o fago ben para conectar. Es presión para querer hacer las cosas lo mejor posible. Bueno, estades ben acompañados esta fin de semana, ven unha coral de Portugal, a de Coimbra, sí. Veñen dende a Eumesa tamén, a de Campo Lameiro. Estades ben... Estamos ben acompañados. Sí, señor. Ahora, esperemos facelo mellor que fan eles. Bueno, que se note aí que somos os de casa, non? Home, claro. Jugamos claro. en campo propio y bueno, contamos con el apoyo del público. <laughs> E cando se vai ao campo visitante tamén quere un ganar Tamén por goleada, non? Sí. Tamén destacamos. Sempre sin rivalidade, imagino, porque no tema no ámbito das corais hai como moita amizade, non? Sempre hubo amistade, sabes? Sí. E canto máis demostras amistade, ao final, cando hai o pincho, por dicirlo de algunha maneira, que xa despois non é unha coral, somos todos xuntos e cantamos todos xuntos, si sale ben, sale ben, si sale mal, sale mal, pero nos divertimos, que é o principal do conto, divertirse entre corales. A mí iso que acababa de decir antes Paco de que cando se emocionaba, a mí me emocionou a primeira vez, despois como xa estou afeito, pero a primeira vez me pasou algo parecido a Paco, a primeira vez que escoitei cantar na igrexa de Tarrío a todas as corais ese a pensiero, no? Como se, Sí. O digo ben, no? Sí, va pensiero. Todas xuntas, a mí me emocionoume. O digo de verdad, e o dixen na radio aquel día, dixen, é unha tradición que cantan todas xuntas e lles teño que dicir que se lles van poñer os pelos de punta. Mira, aínda ahora estou sentindo unha especie de escalofrío porque me dá unha sensación tremenda escoitar todas esas voces ao unísono en ese momento. Sí. E ademais xente que non o ensaiou, que hai que dicilo. No, tes que pensar unha cousa, Frank. A última canción que cantamos todas as corales é un acuerdo que hai entre, digamos, presidentes, directores, de cantar esa canción entre todos. Que sucede? Que cada un ensaya no seu coro, o seu maestro lle dá as instruccións que sean. Coincide moitas veces que coincidimos, empatamos moi ben, e hai outras veces que vamos un poquiño ranqueando. Pero non se nota, eh? Eu digo como profano é que sempre sae, e ademais eso, como se fora unha, é dicir, que ten un mérito tremendo eso. Sí, E eso sí. que ten que ver, imagino que ten que ver moito tamén o levarse ben e un pouquiño a experiencia e que se coñezan as corais, non sei, pero sae sempre que soa estupendamente, eh? Pues este año tenemos una canción precisamente, la última que vamos a cantar, que es un poco en homenaje a la coral portuguesa que viene, que es una canción precisamente portuguesa. La cantaremos los cuatro, Sí, los cuatro. Coros. Y va a estar muy, muy, muy bonito. Va a estar muy, muy bonito. Estaba buscando o nome da coral portuguesa Divo Canto, que veñen dende Coimbra, e decía antes pois a coral polifónica Eumesa e a coral polifónica de Campo Lameiro. Eu os preguntaba antes a Paco e a Ángela, Ángela, Paco. O Divo Canto de Coimbra, de Portugal. Sí, señor. Decía, estreades algo? Esta edición? Pois bueno, podemos dicir que estreamos vamos a ver, o Signore della Cime, que nunca se cantou. É unha canción italiana, pero máis ben, si queres chamarlle un pouco religiosa. E que tal se vos dá o italiano? Bueno, bien, bien. Pero en italiano, lo acabas de oír, italiano. Signore delle Cime, acaba de decir. Sí, me parecía, sí. Vamos, de Sicilia total. Sí, si habíamos de parlar italiano, ne parlamos, Senza problema. Bueno, xa ves o que hai costume. Porque a canción en italiano, non A é canción es en italiano, sí. Bueno, pues, Sí. Me estás Dice, recordando os Dio cantantes del de ópera. cielo. Sí. Se empezas, Dio del cielo, Signore del cibo. Ten o acento e todo, Ten verdad? acento. Bueno, eso de acento No, bien. xa o perdín. Bien, para el que no sabe italiano seguramente que le sonaremos a napolitanos. Se me está ocurrindo que non vai facer falta, pero por se acaso, que lle diríamos á xente que ao mellor ten pendente eso, en tarefas pendentes ou de ir a un concerto de canto coral? Porque vai estar chea a igrexa de Terrío, Xa sei, sabes porque que sempre está chea, sucede que sí. E aí non hai garantía de que vai haber un cheo, pero bueno, sempre hai un sitiño para unha xente que quera disfrutar. Que lle dicimos, Paco, Ángel? Que venga, que se va a divertir. Es muy divertido y no es nada monótono, porque cuatro corales, si vemos el repertorio de cada uno, no tenemos absolutamente nada que ver un repertorio con los Es que otros. non coincide ninguno. Por ejemplo, Hombre, veremos a una coral menos mal. portuguesa que viene con música sacra. Sí. Tenemos una coral, creo que es la de Eume, que es más bien música folclórica. La nuestra, que es de cuatro canciones, dos son en idiomas que no son los nuestros. O sea, ni en gallego ni en castellano. Es divertido y ameno y lo van a pasar bien. Lo van a pasar bien porque nosotros que estamos delante de ellos cantando, también procuramos pasarlo bien y eso se contagia. Ya tenéis el frac planchado? Tenemos. El smoking, vais de smoking, supoño, Tenemos. ¿no? Vamos de uniforme de coro. Sí, algunos dicen que parecemos metres, pero bueno. E vos sodes dos que necesitades a carpeta coa partitura e seguir No. ou non? Ou No. cantades de memoria? De memoria. Caramba. Ao principio usábamos, bueno, anos xa usábamos a carpeta. Pero ahora hai todo de memoria, non hai E coa nova carpeta pa canción nada. tamén? A non ser Sí. que haxa algún novo, pero o novo se manda calar, que mova a boca e nada máis. Que faga playback. Efectivamente Una de las máximas es: si no sabes, calla. Ou move a boca, polo menos, non? Bien. Claro, non vai ser Sí. E dirá o público, e aquel por que non canta? Aquel está calado. A Coral Fonte do Souto e o seu 32 aniversario, 30 edición do Festival de Primavera, que esta fin de semana o sábado na Igrexa de Tarrío, na Igrexa Nova, non vayan vostedes a aparecer noutra, bueno, é a que hai, pois van a estar alí con moitísima xente apoiando, bueno, con un cheo seguro que absoluto, coa Coral Polifónica Eumesa, a de Coimbra de Portugal e a Coral de Campo Lameiro e a Coral Fonte do Souto, con, neste caso, a parte do resto, pois os visitantes que hoxe tivemos, que son pois Ángel Pérez e Francisco Díaz, Paco e Ángel, que nos visitaron e que bueno, nos trouxeron estes boas vibracións que vai haber tamén o sábado. Moitas grazas e moita sorte. Gracias a vos. Gracias a ti, gracias a Radio Culleredo. Ya está.